Ti debes de ser la rapaza nova, Carlos. si lle dixen ao tipo que viu antes. Teño 34 anos, teño unha vida normal, unha infancia e adolescencia tranquila, un alumno case brillante, uns pais comprensivos. O meu pai morreu. Hai tres anos, un ano despois da miña boda. A miña nai ainda vive. Casei cunha moza que coñecín a universidade. Fou a universidade xa maior, eh, con 27 anos, eh, aínda non rematei. Eh, separámonos aos 19 meses. Non sei con precisión por qué, pero tampouco sei con precisión por qué casamos. Non sei. E eh, dende entón vivo camiña nai traballo na, na administración, son funcionario. E iso é todo. Xa sei o que estás pensando. A miña vida é tan así que parece increíble pensar que, que esta mañá matei unha muller. Pois fixe, non? Matei, non? Eu son o primeiro sorprendido, eh, de non sentir nada, nin, nin sentimento de culpa, nin, nin... Ninga máis levinquedade, nin remordemento, nada. Eso é o que máis se preocupa, non non teñes dúda de eso. Aproveitei o hora do almorzo. E despois volvín á oficina. O único que lembro sentir é fame, porque non tiven tempo para almorzar. Pero bueno. fume un cigarro e xa está. Estranguleina. Púxose colorada, pero non botou a lingua. Eu creía que cando alguén morría afogado botaba a lingua para fora. Na nas películas cando alguén morre na forca, bota a lingua, non? Pois esta muller non, non non botou a lingua. Mateina na súa propia casa. Non era a miña intención, pero vine a entrar na, no seu portal e, e fun correndo a aguantar a porta. Deu máis gracias e, e, pasamos e subimos xuntos no ascensor. Era pulso o terceiro e mirou así, para min, para arriba. Era baixinha, non? pero non dixen nada, non, non a boca. E cando chegamos, mirou-me así con mala cara e, e, e preguntoume que para onde ía. Eu lle dixe, no, eu subo, vou, vou para o cuarto. Ela dixe, no, estamos no terceiro. Eu xa, xa, xa sei, perdón, perdón. E subim polas escaleiras, non? Fin como que subía polas escaleiras. E, e cando ela entraba na súa casa, baixei, baixei correndo, aguantei a porta, empurreina, entrei e, e pechei. Non dixo nada, quedou ali, se si mirando para min. Non roubo. E nada, xa me sentei en riba dela e comencé a estrangular. Patale Pero foi moi rápido, moi rápido do que, do que eu creía. E nada, cando rematei, marchei para o traballo e pechei a porta ca, ca manga da chaqueta. Mírate, eu intentando non deixar probas e non me nin conta da, da vecina aquela. Un erro comete o calquera, non? Pero non é unha, non é unha experiencia que, que pense repetir, non? Non foi interesante, foi moi, moi aburrido, moi sinxelo. Prefiro... Prefiro quedar na casa tomando un café, un donut, que, que perder o tempo matando unha bella.